Moi buenas, benvido, Bueno, moi bons días a todos e a todas. E grazas por asistir a esta rolda de prensa do último venres de mes que, como é habitual, houbo Xunta de Goberno e logo se celebrará o pleno ordinario do mes de marzo. Na Xunta de Goberno, en concreto, vimos de mobilizar 6 millóns de euros para a lingua e cultura, infraestructuras deportivas, estradas provinciais, digitalización e investimentos en concellos. O detalle, 150.000 euros para a dinamización da lingua galega, 700.000 euros para o programa Mais Música, precisamente música galego en galego, 300.000 euros para que 3 concellos melloren as infraestructuras deportivas, 610.000 euros para obras de mellora de seguridade viaria na estrada provincial EP 1202 no concello de Marín, 1,5 millóns de euros para a xudicación do programa Mais Rueiro de modernización do padrón municipal e 2,7 millóns para 8 concellos para que realicen investimentos e a contratación de persoas desempregadas ao abeiro do plan Mais Provincia. E comezamos, facémolo falando de lingua, porque hoxe aprobamos destinar 150.000 euros para que entidades culturais da provincia poidan desenvolver actividades de dinamización do galego. Aquí a axuda máxima pode ser de ata 4.000 euros, cun tope do 75% do orzamento e as actividades que se poden desenvolver e que son obxecto de axuda, pois pode ser para o fomento e uso da lingua a través de programas, certames literarios e xornalísticos, feiras e eventos, actividades de creación, tamén actividades de sociolingüística e toponimia como estudos, publicacións ou xornadas, iniciativas de fomento do emprego do galego no ámbito comercial e socioeconómico, recoñecemento e distincións, e campañas de fomento do emprego do galego. E estes 150.000 euros que vimos hoxe de aprobar, hai que sumarlle os 150.000 euros que aprobamos o mes pasado para os concellos de menos de 50.000 habitantes, co mesmo fin e que teñen aberto o prazo ata o 7 de abril para que poidan formular as súas solicitudes. Así que, en total, 300.000 euros para fomentar o uso da nosa lingua, da miña lingua, do galego. E logo, sen sair tamén da páxina de Lingua e Cultura, como anunciamos este mércores no Pazo Provincial, trátase da aprobación que fixemos na que se aprobaron as actuacións do programa Mais Música para este ano 2025 e que conta cun orzamento de 700.000 euros. Un orzamento que incrementouse nun 40% en tan só 2 anos. E que iso lle vai a permitir a todos os concellos que poidan ter como mínimo unha actuación e logo aí en base a todo o catálogo de grupos que puxemos á disposición dos mesmos para difundir e fomentar a cultura galega. É un programa que, xa digo, con respecto ao ano 24 incrementamos 100.000 euros, xa do 23 ao 24 incrementamos outros 100.000, e resulta moi satisfactorio, porque todos os concellos de menos de 50.000 habitantes, é dicir, 59 concellos, se van a ver beneficiado mínimo dunha actuación. Trátase de concertos que terán lugar entre os meses de maio e decembro, os que imos a destinar entre 4.000 e 15.000 euros cada un deles, e aquí van a estar grupos, artistas, como pode ser a Roda, daqui da Ría, Boianca Costolla, Guadi Galego, Luarna Lubre, Miñadoiros, Susana Seivane, Derrapantes ou Treixadura, entre outros moitos, dos que, pois, según vayan chegándose a data dos concertos, pois daremos conta de cada un. Así que, en resume, co programa Mais Música, así como outros que poñemos en marcha, estamos achegando a cultura a todos os recunchos da provincia, vivan onde vivan, e trátase de que todos os pontevedreses disfruten dunha programación cultural de calidade. E pasamos agora a falar de infraestructuras, porque hoxe aprobamos por valor de 300.000 euros para Cuntis, a Illa e Portas, ao beiro do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. O detalle, Portas recibe 90.000 euros para a ampliación dos vestuarios do campo de fútbol de Romai, Cuntis 100.000 euros para a mellora da pista polideportiva do pabellón municipal e a Illa de Arousa outros 100.000
para a rehabilitación das pérgolas e o peche do campo de fútbol Salvador Otero. Un plan extraordinario de infraestructuras deportivas que está dotado con 8 millóns de euros, o doble co ano pasado, e que está a provocar que os concellos avancen na modernización das súas instalacións deportivas como nunca antes se fixera. E das infraestructuras deportivas pasamos ás estradas provinciais, en concreto no Concello de Marín. Porque hoxe aprobamos o expediente para contratar as obras da mellora da seguridade viaria na estrada provincial EP 1202, Seixo, Santomé de Piñeiro, cun orzamento de 610.000 euros. E é un proxecto do que xa vos falei no mes de febreiro e que benefician nun treito de algo máis de 2 km, onde se van a realizar melloras na drenaxe, a reposición do firme, instalación de nova sinalización vertical e horizontal e tamén traballos de limpeza integral da vía. E o noso obxectivo, sabedes que é salvaguardar a debida prestación do servicio público viario e mellorar a seguridade viaria de todos os vehículos que transcorren pola rede viaria provincial. En este caso, pois en Marín temos outra mostra e outros feitos que estamos a traballar e destinar moitos recursos para conseguir esos obxectivos. E agora, pois, quero falarvos dun proxecto importante no que se refire á digitalización. Falo do Mais Rubeiro, un programa que conta cun orzamento de 1,5 millóns de euros que nos vai a permitir transformar digitalmente e modernizar o padrón municipal mediante a elaboración dun censo de vivendas en 59 concellos da provincia. O pasado mes de outubro foi-nos comunicada a obtención dunha axuda a través dos fondos Next Generation que vai a cubrir o 100% da execución deste programa. Por iso que hoxe activamos o procedimento para contratar a súa posta en marcha. A modo de recordatorio, co Mais Rubeiro, cada municipio vai a poder contar cunha base de vivendas e que vai estar unificada a nivel estatal e vai a permitir xeolocalizalas. E para facelo, imos a crear unha plataforma de numeración digital das vivendas para que cada concello poida xestionar o seu rueiro, de aí o seu nome, e tamén así mantelo actualizado. Así que, en definitiva, unha solución tecnolóxica actual, innovadora e amigable para que, sin ninguna dúbida, isto nos vai a seguir permitir avanzar cara á modernización da administración pública e para a digitalización da provincia de Pontevedra. E remato xa cos asuntos que teñen que ver ca Xunta de Goberno local, Xunta de Goberno, de que vimos de celebrar con asuntos que teñen que ver co plan Mais Provincia. Porque hoxe aprobamos 2,7 millóns de euros para 8 concellos da provincia que van a poder realizar investimentos e contratación de persoas desempregadas. Como é habitual, pois, nas notas de prensa que enviamos a posteriori irá ao detalle cada unha das actuacións en cada unha destes 8 concellos, pero, a grosso modo, dicir que con 450.000 euros vamos a axudar a completar o financiamento de proxectos que xa contan con achegas do Plan Extra nos concellos das Neves, Poio, Pontecesures e Portas, mobilizando un total de 2,3 millóns en total. Por lo tanto, son actuacións as que se van a celebrar nestes 4 concellos, proxectos estratéxicos que se van a executar ca financiación ao 100% da Diputación. Pero tamén, no caso do Concello de Bueu, que vai a recibir 280.000 euros a través de 2 proxectos, na parroquia de Cela, un de abastecemento e outro de saneamento, Lalín, 640.000 euros para a anualidade do ano 25, correspondente á adquisición dos terreos para a construción da Gran Praza, Marín, 145.000 euros para dotar de suministro eléctrico e media tensión ao novo auditorio, Poio, que vai a recibir tamén 150.000 euros para o proxecto de reurbanización da estrada PO 308, e Nigrán, 810.000 euros para a pavimentación de varios camiños de titularidade municipal. E, ademais, en Nigrán contará tamén con 215.000 euros para a contratación de 17 persoas desempregadas ao abeiro da liña 3
do plan Máis Provincia, que é o de activación de emprego. Un plan Máis Provincia que é o máis alto da historia, o máis ambicioso, un plan de obras e servicios que está dotado con 48,2 millóns de euros e que xa leva distribuídos no que vai de ano 14,7 millóns de euros. E como vos decía, último venres de mes, pleno ordinario, na que vamos a aprobar a segunda modificación de crédito do ano por un valor de 4,2 millóns de euros con cargo a remanente de tesorería. Foi a modificación número 1, a primeira, como lembradedes, o fixemos para superar o importe destinado de inicio que deu cobertura a que todos os concellos da provincia se viran beneficiados do plan extra, dos proxectos que presentaron nos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes. Había consignados 35.000 euros e incrementamos case 3 máis, e iso fixo que fosen, insisto, beneficiarios todos os concellos. E logo, con esta segunda modificación de 4,2 millóns de euros con cargo a remanentes, vamos a poder executar obras de melloras en distintas instalacións e edificios de titularidade da Diputación, como pode ser o Centro Vacacional da Lanzada, ou o Príncipe Felipe, aquí mesmo no Pazo Provinciano, no Palacete das Mendoza. Vamos a poñer en marcha un novo curso do programa Smart PEME. Vamos a cumprir outra sentenza do Reapón, neste caso co Concello de Porriño, para o que temos que destinar 645.000 euros. Neste sentido de sentencias que viñan do anterior goberno, pois en 6 meses temos que facer fronte a 1 millón de euros. Foron 350.000 euros que tivemos que destinar para o Concello de Redondela e agora 645.000 para o Concello de Porriño. E tamén vamos a aprobar subvencións a entidades do ámbito social, cultural, científico, investigador deportivo ou empresarial. Serán 19 entidades as beneficiarias que contribúen e moito a facer unha provincia mellor. En outro orde do día tamén vamos a dar luz verde á aprobación inicial da modificación de RPT do Consorcio Provincial de Emerxencias para mellorar as condicións laborais dos bombeiros. E no apartado de mocións imos debatir 4. Dúas do Grupo Socialista, unha delas para exixirlle á Xunta a gratuidade do futuro aparcamento do Hospital Gran Montecelo, e unha segunda para exixirlle á Xunta e a Diputación que evite xuntanzas partidistas con voceiros da oposición. E, por parte do Grupo Provincial do Partido Popular, tamén presentamos dúas, unha para solicitar ao Goberno Central a drenaxe do río Miño ao seu paso polos concellos da provincia, e unha segunda para reclamar melloras no financiamento estatal do sistema da atención á dependencia en Galicia. E isto era o que tiña ben trasladarvos e quedo a disposición vosa se queredes formular algunha pregunta. As sentenzas en que sentido van? Que son contra a Diputación, entendo, pero en que... Pois eso foi un programa extraordinario, como podía ser o máis extra, pero foi o Reapón, donde aí por diversos criterios os concellos presentaron contenciosos administrativos, como pode ser por un tema de que se entenda de que non tiñan a puntuación que se entendía, logo tamén por temas de procedimento, que, claro, de entrada, esos dous concellos quedaron excluídos como beneficiarios desas axudas. Estou falando do ano 21 ou 22, creo que era ese programa. E, claro, recursos que presentaron que perdemos e agora temos que acatar. Do que é do Reapón foron os dous concellos que presentaron contencioso administrativo. Eu queria preguntar, todo o ato que teñen esta tarde da presentación da nova serie de Prime Video, en que vai consistir ese ato? Bueno, vedes que nós somos a provincia do cine, Pontevedra, non só onde se celebran os premios Feroz, onde por primeira vez os mestre Mateo van ao rural, tamén é un escenario por toda a potencia que somos desde o punto de vista paisaxístico, cultural e das facilidades que damos para que se realicen importantes rodaxes de películas que son punteiras. Estamos vendo agora na Escola Naval Militar de Marín, que se está rodando unha serie. Esta serie, pois, rodouse basicamente no que é no Grove,
e logo pois, en outras praias da provincia, e hoxe é a presentación da mesma, e teremos a oportunidade tamén de ver a proxección da mesma. Con respecto ao aparcamento, non sei a moción do Partido Socialista, supoño que o voto irá en contra, cade o... Eso, deixámoslo para o debate no pleno. O que di a Deputación ao respecto sobre a realidade do... No debate no pleno. Moi ben. Gracias.